son Marco Coach, benvidos ao meu canal Marco Coaching. Estou aquí nunha cabana que teño no monte. Vou amosar como facer dunha forma sana levantamento de pesos en perigo de tirones nas costas, nin forzar os cadrís ou herniarse. Para eso o que temos que facer é o primeiro intentar doblar os xeonllos para ter as pernas ben apoyadas antes de cargar o peso. Coas mans empezarei cun tronco miúdo, vou a levantalo primeiro ata a altura do peito e xa sería erguer as pernas, acomodar a palma da mão e levantar o tronco. Logo, para soltalo podemos optar por apoialo ou, en caso de que fora moi pesado, tiralo ao chan para evitar tirones na columna vertebral, que é unha cousa moi delicada a cal temos que cuidar o máximo posible para non ter problemas nas vértebras e os nervios que pasan por elas. Así agora vou amosar cun tronco un pouco máis ancho. Pois vou primeiro o mesmo, doblar as pernas, e este, como pesa máis, vou non acomodar a altura do peito ou inclusive apoialo nos xeonllos e xa levalo ata aquí, ata o peito, para levantarnos con el e apoialo no peito, sujetalo, incluso coa chiva, coa chin, así. Intentar erguer os brazos estirándoos, cos brazos estirados xa temos o peso superado. Pois o mesmo, poderíamos ou lanzalo se non hai perigo de darlle a ninguén, ou se non, baixalo outra vez, botando o corpo para diante, sempre mantendo o equilibrio, sen botar moito para atrás as costas, porque os tirones nos cadrís aí son unha zona perigosa, e xa co peso superado descansamos un pouco, collemos aire levantando os brazos, aguantamos un pouco aire nos pulmóns, 1, 2, 3 segundos, 4, 5, 6 segundos, xa me chegan, aínda que poderíamos aguantar máis se somos capaces, senón pois soltamos o aire, baixando o tronco e os brazos pouco a pouco, ata baleiralos totalmente, e tocar coas yemas dos dedos o chan, coas pulgadas tocamos o chan, e xa baleiramos totalmente os pulmones para volver coller aire e relaxar a respiración, o sistema nervioso, cardiovascular. Colle forza desta maneira, e agora vou intentar levantar este tronco que é máis ancho que os outros, un pouco máis robusto que os outros dous. Pois vou facer o mesmo, sempre co corpo botado un pouco hacia diante, nunca botalo moito hacia atrás, que é onde os cadrís poden pasarnos factura. Doblando as pernas, primeiro levantalo ata os xeonllos, e xa nos xeonllos utilizalo de apoio, así, arrimalo ao peito, se queremos suxeitalo co chin, pois suxetámolo coa chiva e intentamos erguernos estirando as pernas, sempre apoiando no peito, así é, entre
aproveitando tamén o hueco do pescozo para que non caia. E botamos un pouco a cachola para atrás, pero sen inclinar a espalda hacia atrás. Levantamos os brazos e xa temos o peso superado. Isto poderían ser entre 60 e 80 kilos, que é máis ou menos o meu peso, o máximo recomendable para erguer sen lastimarnos. Así pois, estes exercicios para coller forza e logo descansar ben son idóneos, aínda que hai que ter un sitio así que non sexa perigoso. Para eso o campo, o monte, hai moitos troncos que a veces secan e caen e son ótimos para manter os camiños adecuados, e de paso facemos uns exercicios sanos sen perigo de lastimarnos. Estas posturas son fundamentales. Lembrade que o corpo non debe inclinarse hacia atrás máis de 90 grados e máis ou menos entre 45 e 60, 70, con 80 xa estamos preto dos 90. Temos que medir ben ese ángulo para que as costas non se lastimen, non se dañen, e poder levantar peso moitos anos. Así que isto por hoxe foi todo. Un saúdo, vémonos en vindeiros vídeos. Un biquiño e non esquezades suscribirvos ao canal Marco Coaching. Ata logo, vémonos en vindeiros vídeos.